Non fixo falta moito tempo para que quedara demostrado que as familias do Colexio Froebel en Pontevedra tiñan razón nas advertencias que facían o pasado mércores. Só foi necesaria unha xornada de chuvias intensas, a de onte, coa entrada da borrasca Carlota, para que o interior do centro volvera a converterse nunha auténtica piscina. Desta volta, a planta superior do colexio foi a máis afectada polas filtracións que se producen no tellado. A comunidade educativa responsabiliza desta situación tanto a Xunta de Galicia, que leva máis dunha década de retraso nas obras de reforma da cuberta, como ao Concello de Pontevedra. Aseguran que dende a dirección do centro xa se pediu en numerosas ocasións que execute limpeza e mantemento do tellado, unha intervención de competencia municipal. Pero, segundo reprochan as familias, non se realizou porque é preciso empregar un guindastre que eleva o custo da intervención. Ante esta situación, a comunidade educativa manterá as movilizacións bautizadas como Mércores Negros, que están a celebrar cada semana antes do inicio das clases.